o adro da Catedral de Lugo someterase a melloras para facilitar o acceso ás persoas con movilidade reducida. Será un dos seis investimentos que a Deputación e a Diócese de Lugo levarán a cabo conxuntamente para a conservación e mellora de bens patrimoniais da provincia nos concellos de Lugo, Monforte, o Incio, o Sabiñao e o Courel. O presidente recibiu no Pazo Provincial o Bispo Lucense Alfonso Carrasco Rouco para asinar este convenio de colaboración, polo que a institución provincial achega 150.000 euros a Diócese e que cos 150.000 euros que aporta a institución eclesiástica, ambas entidades invisten un total de 300.000 euros para a conservación deste patrimonio histórico-artístico da provincia. Durante a visita, o máximo mandatario provincial, acompañado polos deputados de Turismo e Promoción Económica e Social, aproveitou para agasallar o Bispo de Lugo cunha cesta con produtos da provincia como aceite de Quiroga, crema de castañas do Courel, entre outros. Tomé tamén lle entregou a Carrasco Rouco como agasallo institucional o libro Ribeira Sacra Galicia para soñar, que recolle fotografías de Antón Rodicio.